de comenzar esta segunda semifinal senior femenina da Final Four de segunda autonómica, estou cos adestradores, con Rubén Fernández e Guillermo Martín, adestradores do Seinos do Nadalcoia e Indupor Balonmán Porriño. Billy, empezamos contigo. Contanos, porque como leva o equipo estar nunha Final Four despois de xogar o ano pasado en primeira autonómica? Como sería esa volta a primeira categoría? Pois penso que é un premio a un proceso. A verdade é que o ano pasado, claro que foi difícil, pero este ano, con traballo, con esforzo, con dedicación, un sacrificio increíble, pois estamos co obxectivo moi preto, temos que darlo todo para conseguilo. Rubén, falando un pouquiño do partido, vos tivechedes 2 enfrentamentos na Liga, cos 2 foron para ti. Contanos un pouquiño como chega o equipo a este enfrontamento. Bueno, eu creo que vai ser complicado, os dous equipos son moi parellos, aparte que na súa casa gañamos pola mínima e na nosa empatamos cando eles sempre foron por diante do marcador. Eu creo que é un partido de dos equipos moi parellos e complicado. Entonces, nesta clase de encontros, os que menos errores cometan sempre son que van a levar un poquinho máis de ventaxa. Claro. Billy, por a túa parte, como vemos este partido vendo os resultados anteriores? Pois igualdade máxima. A verdade é que foron partidos moi parellos durante a tempada, son sempre atractivos estes partidos tan parellos, nunha final sempre hai certa incertidume por o que a rodea, pero bueno, agardamos que esta vez caia o onde ten que caer. Rubén, rematamos contigo. Porriño, unha localidade de moito balonmán, un equipo na máxima categoría estatal. Contanos a motivación ou como chegan as rapazas aquí, como viven isto? Bueno, as rapazas viven con moita ilusión. Evidentemente, cando ves a unha Final Four, pues sempre hai nervios, pero eso é algo común para todos os equipos. Pero bueno, nos levamos todo o ano traballando moito, rapazas que teñen unha constancia de entrenamentos moi grande. Bueno, evidentemente nos caracterizamos por poder facer o mellor xogo posible, pero bueno, sempre dependendo do que nos deixe o rival, evidentemente. Pero bueno, o traballo xa está feito e agora dependemos pues, dun solo partido, como dixen antes, o que menos errores cometa, este máis concentrado, eu creo que vai ter xa unha pequena ventaxa. Pois nada, como dicen os adestradores, o traballo xa está feito e que o partido caia do lado que ten que caer. Bos días, benvidos de novo ao pabellón Pablo Herbello de Bueu para esta segunda semifinal da segunda autonómica feminina que enfrentará o 6 do Nadalcoia co Indupor Balonmán Porriño. Comezamos co equipo visitante Indupor Balonmán Porriño. Xogará número 1, Sofía Villella. Número 8, Uxía Campos. Número 9, Ángela Romero. Número 18, Inés Pereiro. Número 24, Laura Esteban. Número 25, Paula Cortiñas. 29, Antía Castiñeira. 32, Aroa Gardón. 34, Carla Ribeiro. 38, Samar Rodríguez. 39, Julia Álvarez. 40, Noa Pérez. 41, Itziar Molinos. 52, Nayara Alonso. 77, Lara García. E 88, Andrea Fernández. Adestradore do equipo Rubén Fernández, auxiliado por José Alberto Vázquez e David Castiñeira. E por parte do equipo que xogará como local o 6 do Nadalcoia,
forma con número 1 Ana Figueiras, número 5 Ana González, 7 Marta Rodríguez, 8 Michelle Fernández, 10 Cintia Iglesias, 12 Lorena Castro, 13 Noelia Sánchez, 15 Andrea Prado, 16 Laura Vázquez, 17 Vania Pijuán, 18 Andrea Lois, 21 Claudia González, 23 Eva Costas, 26 Lara Martín, 28 Laura López. Equipo adestrado por Guillermo Martín Sánchez, auxiliado por José David Pijuán Pillado, Julio Pérez e Gerard Conil. Os árbitros de encontro, Joaquín Oubiña, César Díaz, auxiliados na mesa por José María Arias e Anxo Moreira, delegado federativo Aurelio Barreiro. Sorte aos dous equipos. Que tal? Bos días de novo. Benvidos a canle de YouTube da Federación Galega para vivir a segunda das semifinais, onde se van a enfrontar o 6 do Nadal Colla co Indupor Porriño. Para levar de novo esta transmisión o meu carón, Alberto Calviño. Que tal, Alberto? ¿Qué tal, Alberto? Bos días. Continuamos con este maratón de balonmán esta mañán emocionante e que seguirá durante todo o fin de semana. Capital do balonmán neste momento, Bueu. Vamos a ver ahora a segunda de semifinais. Na anterior xa comprobamos como o Pollo Artai conseguiu o pase para a final de mañán e ahora van a decidilo entre o 6 de Nadal e o Indupor Porriño. Dous equipos que na liga regular quedaron en postos consecutivos. Así que, igual que no partido anterior falábamos de que a característica máis importante era a igualdade, aquí máis ou menos nos esperamos o mesmo. Tamén os adestradores no speech, no comentario inicial que fixeron referencia á igualdade que houbo ao longo da competición. Así que a ver ahora as rapazas canto poñen e canto conta a ilusión que teñen para pasar a final de mañán e conseguir o ascenso de categoría na que xa estivo o 6 do Nadal. Sí. Que pretende a súa restauración. Sí, un Sedona que chegou a plata incluso. Sí. Despois, bueno, pues tivo esa sequía da parte feminina que quere volver a recuperar despois de tempo. E o Porriño que sae o terceiro equipo senior feminino, Sí, o terceiro, o sea, ten o equipo de Iberdrola, o de Plata e este que é o terceiro dos equipos de senior femenino. Gigantesca canteira que hai que ter para manter 3 equipos senior. Bueno, evidentemente a canteira que tes é certo que o Balón Porriño é un equipo de referencia, xa non digo na zona de sur de Pontevedra, sino casi en toda Galicia, e evidentemente moitas xogadoras tamén de outros equipos acaban xogando neste clube. Pues igual que o Sedona, que tamén é un dos equipos punteiros no balonmán femenino, sempre o foi. Inicia xa o partido
Todo preparado aí. Atacando xa, o primeiro ataque do balonmán Porriño. E a primeira defensa para o Sedona, para o Sete Nadal de Vigo. Moita xente que se deu cita hoxe aquí nesta segunda semifinal aquí en Bueu. Sí, sí, xa hai xente, xa hai ambiente, xa hai bombos e xa hai ruido. Acción esta ofensiva, perde o balón, primeira perda o balón para o balonmán Porriño neste primeiro ataque. Pois poñendo o balón en movimento xa o Sedona. Ataca con Marta en principio no lateral esquerdo, con Cintia no centro e con Eva no lateral dereito. Están no pivote Claudia e nos extremos, non consigo ver desde aquí, me parece que Noelia. Ahora recibe o pivote, xírase, boa primeira parada para Lara. Boa parada de Lara, da porteira de Porriño. Moi boa parada. En canto mirou que a xogadora recibía balóns, acercouse a ola, tapoulle todos os ocos e acabou despesando cos pés. Xogando xa, defensa un poquinho máis avanzada por parte do Porriño. Insistindo aí neses 2 para 2, en buscar esa división co pivote. Circulación por parte de Noelia, sabíamos como se achega. O lanzamento moi picado, segunda parada aí de Lara. Ahora foi o lanzamento de Eva Costas. Que ven a transición do balonmán Porriño. Que ven a circulación e o gol. Boa circulación por detrás da defensa. E o gol que consigue Uxía. Primeiro gol do encontro. Nos achegamos aos 2 minutos ahora mismo. E 1-0 para o Indupor Porriño, que xa o manifestou no primeiro das defensas e agora vemos que sigue con esa defensa avanzada, con Inés de avanzada en 5-1. Empeza xa o xogo de ataque, consigue chegar e anota o primeiro gol, o 6 do Nadal. Por parte de Eva Costas entrando desde el lateral dereito. 1-1. Velocidade ahora na transición do Porriño. Balón que recibe aí Inés no lado dereito. Desdóblase a súa compañeira Nayara. Vai a atacar de novo en estático. Inés. Golpe franco. Poniendo balón en momento de novo. Paula, Inés, pinta aí, quere irse, acaba marchándose, acaba parando. Primeira intervención tamén de Laura Vázquez. Primeira parada de Laura. En ataque xa, ataque posicional, subindo o balón lentamente de momento. Sigue coa defensa avanzada na posición central, un 5-1, aínda que tamén hai, vemos unha posición bastante avanzada dos 2 laterais. Golpe franco, pongo o balón en xogo Claudia. Xoga para Marta, que consigue lanzar. Seguinte parada tamén para outra parada Lara. Terceira parada levamos 3 minutos, leva 3 paradas. Inés sube o balón rápido, pasa hasta o extremo, consigue irse polo lado. E o golazo. Gol. O gol que consigue Nayara aí dende o lado dereito para o Indupor Porriño. Primeiro gol de Nayara e 2-1. Vamos no electrónico, sí. Camiñando xa cara ao minuto 5. Moita xente que truxo o equipo de Coia, que se dou cita hoxe ahora no Pablo Orbello. Está máis cerquiña de aquí de Bueu. Buscaba aí outra penetración dende o lado dereito. O equipo do Sedona, nese lanzamento que tentaba Eva. Desdóblase a súa compañeira no extremo, Eva novamente. Noelia. Buscando lanzamento que lanzamento de Cintia. O gol de Cintia aí en apoyo. Que bo lanzamento desde o centro, recibe o balón con velocidade. E consigue encaixar o balón na portería. Contundente ahora a defensa do Sedona ante a entrada dos xogadores do balón Porriño. Inés chegando desde o lateral dereito con Paula no centro indicando o xogo. Detéñese ahora, pausan para indicar sistema. Sai o extremo. A erro no pase, recupera o balón. Sanción. Sí.
Foi bastante 2 evidente minutos. ese agarrón por la espalda. Primera sanción disciplinaria, 2 minutos Para Ángela Romero. para Ángela por ese agarrón cando se marchaba en contraataque a xogadora do balón do 6 do Nadal. Cintia Sá movendo o balón para Marta. Dedo índice arriba de Cintia aí para iniciar este primeiro ataque en superioridade. Marta, Cintia, balón directo ao extremo dereito, aproveitando ese bloqueo, Golpe, falta en no, ataque. Sí, foi claro. Foi claro o golpe franco no pivote, non impediu pediu a circulación, pues de tal maneira que non permitiu que a defensa conseguira aproximarse para molestar polo menos esos lanzamentos ao exterior. 2-2, pouco máis de 5 minutos e primeiro ataque do Balonmán Porriño en inferioridade. Lento de momento. A presión ataque, ahora saen os extremos a dar apoios para dar continuidade ao xogo de primeira liña. Entrada directa, finta e que bo lanzamento. Bo gol aí que Gol. consigue Andrea. E correndo xa o Sedona, outra parada da porteira do Dupor Porriño, outra parada de Lara, leva 4 xa. Protagonista de momento. Iniciando un novo ataque en superioridade do equipo de Coia. Marta chega o balón hasta o extremo, si consigue lanzar. Como se tirou. Como lle Vaya foi parada. abaixo con todo Lara. Pero vamos, parecía sinceramente que creo que se estaba esperando que Lorena lanzase aí, porque botouse co corpo cando ainda teño o brazo armado. Como se dé Lorena por mirar a posición da porteira e deixe ir recto, vamos. Estaba Sá abaixo a porteira, atacando Sá o Balonmán Porriño, que está sacando bastante bo rendemento a esta inferioridade. Apoios desde os exteriores para dar continuidade ao xogo da primeira liña. Ataca desde o extremo Andrea, desde o lateral Andrea. Que deixa outra vez e agora sí, parada outra vez. Parada de foi Laura. agora de Laura Vázquez. Terceira parada de Laura. Duelo de porteiras, como no partido anterior. Levamos 4 paradas de Lara, 3 paradas de Laura. Cambio no ataque do 6 do Nadal. Salta a pista Vania. Entra Vania a xogar lado no dereito. lateral dereito, sí. Seguimos o Porriño con esta defensa que ten bastante profundidade. Ahora está con todas as xogadoras. Marta, lanzamento, outra parada de Lara. Pero rexeite, chegou ya Vania. E o gol que consigue Vania. Hai que repetir o saque, indica o colexiado. Non subo marcador hasta que se repita. Cambia defensa ahora Sito Nadal. Xa ten tamén unha xogadora, que Vania, que vai a estar xogando avanzada. Atacando de novo, balón no extremo do Porriño. Parada. Parada de Laura. Cuarta parada de Laura. Iniciando de novo Balonmán Porriño. Boa reviravolta aí, ven a defensa do Porriño, queda allí igualmente ese rexeite. Dicíamos aí, boa anticipación do equipo do Sedona. Anticipación aí de Cintia. Levanta ese vaya lanzamento e a resposta de Laura. Ao lanzamento de Paula. 5 paradas, empates porteiras a paradas, empate no marcador a 3. Xogando Sá en ataque posicional, sistema indica xogada. Cintia desde o centro, moi avanzadas todas as xogadoras, moitísimo espazo para pivote. Sigue Marta e Balón que acaba na caixa. consigue anotar Marta desde la posición de lateral derecho. Pues vai a seguir xogando aí o Indupor Balonmán Porriño, tratando de igualar o partido. Camiño do minuto 10. Andrea en bote, apoyándose en Paula. Aí va Inés buscando ese bloqueo. Topou o bloqueo, pero tamén atopou a Laura Vázquez. Outra parada da porteira do Sedona.
Moi aberta tamén a defensa ahora do 6 do Nadal, tratando de facer un xogo claramente co pivote, que ven, ahora chegou o balón hasta Inés. Falta en ataque que lle consigue sacar aí Lorena Castro nesa penetración de Inés. Tiña unha opción fácil de pase ao exterior, sendo diestra ademais xogando nese lado, e xa tiñan unha ventaxa numérica de 2 contra 1, decidiu lanzar e acabou cometendo falta en ataque. Cintia xa indicando xogada e indicando que teñen que facer as xogadoras. Xogando saindo a pivote a dar xogo Pois outra falta en ataque, pero ahora na outra área. Xa é rápido. Ahora Paula botando o balón no ataque do Porriño, chega o balón hasta o extremo. Que ven esa finta. Dio colecheado que sigan. Inés abrindo o lado esquerdo. Venga. Paula que ven expeditiva, pero continúa a circulación, chega ao extremo. Outra Parada. parada de Laura. Como está nestes 10 primeiros minutos a porteira do 6 do Nadal, e que leva xa 7 paradas. Está tendo unha eficacia superior ao 55-60%. Tendo en contra os elementos que hubo, que é unha barbaridade. Xa falamos dunha boa actuación dun porteiro cando está en torno ao 40%. Isto xa é de espectáculo. Atacando de novo. Marta cara a esquerda, quería. Estaba esperando o cruce. Aí realmente era máis fácil o que estaba esperando no extremo Lorena. Era moito máis fácil o pase directamente ao extremo. Circula Lorena, chega o balón a Cintia. Ven aí a defensa de avanzada aí de Inés. Vais a poñer o balón en movimento de novo. Cintia. Buscando unha pivote e outra parada de Lara. Pois vaya espectáculo de porterías. Paula, balón ao lado dereito. Vais a atrever no lanzamento. Outra vez Laura Vázquez. Que xoben as porteiras. Partido de porteiras. 4-3 no marcador, levamos 12 minutos, protagonismo absoluto para as porteiras. Non está sendo un partido de momento de moitos erros, non está vendo moitas perdas de balón, está vendo unha boa continuidade de xogo. Non moitísima velocidade, pero está vendo boa continuidade, pero eficacia altísima das porteiras. Marta ahora buscando, percutindo, conseguindo gol agora sí, Marta. Consigue irse da súa oponente despois dun primeiro impacto. Inés sube o balón rápido, chega o balón hasta o extremo e o gol. Superou. Sí. Conseguiu superar Nayara agora a Laura. Segundo gol de Nayara desde esta posición. Neste caso xa foi chegar, finta e lanzar. Non houve continuidade ninguna no xogo. 5-4, 12 minutos. Máis lento a posta en acción do balonmán do Seto Nadal. De Colla, cambia posición, hai unha permuta aquí. Cintia. Que ven esa man agora, queda o balón o Porriño, quere correr o Porriño, saca de contra. Balón con el lado izquierdo. Ahora sí. Gol na contra que consigue Ángela. Para igualar o marcador. Contraataque levado polo carril esquerdo do ataque de balonmán Porriño. Indica a xogada, indica o sistema, de novo Cintia, a todas as xogadoras. Moitos espazos na defensa do Porriño para pivote, para circulación, como está facendo ahora Lorena. Oi, vaya lanzamento, vaya trallazo de Noelia. Moi bo, que atopou a Madeira nesa circulación longa por fora. Sí. Paula, balón cargado de izquierdo, Carreiro aberto, voy a buscar esa penetración, golazo. Consigue anotar a pesar de Andrea, a pesar de o contacto que hubo cando xa estaba executando o lanzamento, xa iba polo bairo desde o extremo. E agora se dona que corre tamén do outro lado esquerdo, a parada de Lara García. Oitava parada xa para a porteira de Porriño. 5-6. Máis ritmo neste partido. Ahora se ten un poquinho de calma o balón Porriño para indicar que é o que teñen que facer as xogadoras. Cambia defensa o Sedona tamén a 5-1. Ahora con Vania no avanzado. Sae o pivote a dar continuidade do xogo. Inés encara, quere pasar moi ben ahora. Aí a Cintia, ese paso adiante para cerrar esa liña de pase que tiña Inés caro lateral esquerdo. A Inés vai a buscar ese 2 para 2. Amarraba co pase. Si, finta o pase ao pivote, non o fai.
desde o extremo. Boa penetración entre 1 e 2, vai a sacar un penalti. Sí. Nesa penetración maravillosa que conseguiu Nayara. Cambiada de extremo. Hasta ahora estivo xogando no extremo dereito, foi agora para o extremo esquerdo, saca un lanzamento de 7 metros o primeiro do partido que vai a executar por parte Paula. do Porriño. Paula. Asumimos colexiados, Paula, o primeiro amago, lanzamento e o gol de Paula. Primeiro gol de Paula Cortiñas, poñendo Indupor, Porriño 2 arriba. Máxima distancia hasta ahora, 2 goles no cuarto de hora que vamos, primeira metade deste primeiro tempo. Seguimos coa profundidade que hai na defensa do Porriño, máis mobilidade tamén agora no 6 do Nadal, sacando pivote para que haxa continuidade co xogo. Está ben, está sendo un partido bonito tamén. Está vendo alternativas en defensa, bastante máis desplazamentos en ataque, tamén moitas axudas defensivas. Marta, Cintia, cambio de dirección, faise o balón, recupera o balón, no, Sí, recupera o balón o Porriño. De Marta, que de Inés, dilla a súa compañeira que está en axuda e inicia o ataque. Indupor, balón a Porriño. Prodúcense os cambios. Quen salta a pista ahora é Itziar, que vai a coller o lateral esquerdo. Primeira intervención no xogo desta xogadora. Cerrase a defensa ahora do Balonmano Nacional, no, volve outra vez. Nayara buscando un contra un, aí ven a defensa ahora forte de Eva Costas. Iniciando de novo Paula. Moi volcado o xogo pola parte esquerda. Inés, balón a esquina. Inés nuevamente. Paula, querendo buscar esa reviravolta, que ven ese amago, balón a esquina. Nayara. Otro gol de Nayara. Terceiro gol. Nesta vez desde o extremo esquerdo, leva 2 goles desde o extremo dereito, un gol de extremo esquerdo. Máis 3 para Indupor Porriño. 5-8. Pois aplicándolle aí o rodillo, un parcial de un 5 que lle aflixiu ahora o Porriño Sedona. Non acaba de topar lanzamentos claros o Porriño, non está cómodo con esta defensa que está facendo o Porriño. Lanzamento exterior, fora, nada, están recurrindo a isto, non están nada cómodas, se está vendo en moitísimos ocos, están dando oportunidades tanto o movimento do pivote como os extremos do 6 do Nadal, pero non consigue, non hai liñas de pase. Están realmente bastante eficaz de momento a defensa atrevida que está facendo o Indupor Porriño. Atacando xa con Inés. Inés, Paula e Itziar nesa primeira. Sale Itziar. Inés pivote, cambiando de dirección. Ahí. Como buscan o pivote. Sí, como buscaba habilitar ese espacio ahí detrás da defensa. Quere correr o Sedona. Eva. Detéñense. Sí. Defensa montada. E a iniciar de novo ataque o equipo de Coia. Está baixando moi ben as rapazas dos xogadores do Porriño, Están tendo un balance defensivo moi rápido. Profundidade na defensa, ahora intenta golpe franco. Axuda, moi ben esa defensa entre Inés e Uxía. Noelia non foi quen de conseguir superar a esa barreira. Marta ahora xogando no lateral dereito, quere entrar desde aí, ahora trasitores que ahora interior tamén. Queixase dun impacto na faciana. Non foi un golpe directo, verdade, sí que hubo contacto, pero non foi de todo. Cercase Marta, botando. 2-2 o lanzamento, atopa a Madeira, pero vai haber golpe franco a prol do equipo de Coia. Difícil ese lanzamento, sobre a diestra está xogando no lateral dereito e depois do contacto vai indo para o seu lado forte, claro, pero perde aviso de pasivo, Eva, recibindo Cintia, lanzamento de Cintia. Erro no lanzamento do equipo de Coia novamente, posibilidade do Indupor Porriño para poñer máis terra de por medo. Eleva tempos xa sin anotar o 6 do Nadal. Levamos xa bastantes minutos na que non consigue chegar o balón a posicións claras de lanzamento. Inés buscando aí esa liña. Vaya cambio de ritmo. Como aproveitou Oco que deixou o pivote no deslizamento. Non había pase, seguramente estaba buscando ese 2 contra 2, como non aproveitou Oco. E agora sí que Itziar percutindo aí, intentando de o lanzar ou pase ao pivote. Ven agora con esa finta de brazo, consigue irse, consigue lanzar
Non saca o gol, pero sí unha sanción disciplinaria. Pois sí, 2 minutos agora para Eva Costas. A primeira exclusión para o equipo de Coia nese agarrón da camiseta. Pois prepárase Paula novamente. Lanzamento de 7 metros, o primeiro amago. A parada de Laura Vázquez. Levábamos xa uns cantos minutos sin mencionala. E sai outra vez. Pois está mantendo o seu equipo. Está mantendo o seu equipo. A pesar da diferencia que hai, está mantendo esta diferencia facendo que non se amplíe. Atacando ahora en inferioridade o 6 do Nadal. Marta desde o lateral dereito intentando chegar a aproximarse a unha zona de donde se es eficaz o lanzamento. Ahí está Cintia, ahora sí consiguieron Bocarreiro, pero ahí estaba Lara indicando que si el Laura está, Lara tamén. Bom movimento ofensivo do 6 do Nadal. Tendo en conta que están Paula, balón a esquina. Ahora sí consigue anotar. Porriño. Ahora sí consigue anotar Carla. Gol de Carla Rivero. Desde o extremo dereito. Poñendo máis 4. Aproveitando esa superioridade que teña tamén de xogadoras pola exclusión que está sufrindo o 6 do Nadal. Quisieron repetir a acción de antes que lle dou tan bo resultado, a pesar de que o lanzamento non acabou en gol, pero foi unha boa acción. Continúa Vania buscando 2 para 2, apoyándose ahí en Marta. Está vendo avanzando Cintia, que ahora sí Cintia consigue chegar e anotar o seu segundo gol. O intento anterior de pase non conseguiu pola presión que de Inés, pero ahora sí chegou e anotou. Xa atacando Inés desde o centro. Balón ao pivote, non consigue, sí, consigue revolverse. E aínda que anotamos esta nova parada para Laura, que xa leva 10. Consigue sacar un lanzamento de 7 metros. Cambio na portería. Sale ahora Ana. E vai a efectuar o lanzamento Inés Pereiro. Primeiro o intento que fai desde los 9 metros. E anota. O gol que consigue Inés. 2 goles de lanzamento de 7 metros para Indupor Porriño, que xa se vai a 10. Pouco a pouco picando. Van picando, pero van aumentando a diferenza. Siguen con esa defensa moi aberta, pero que está dando muitísima eficacia, que está cortocircuitando todo o xogo de ataque do 6 do Nadal. 6 goles en 22 minutos, da idea da eficacia da defensa e da portería. Mirando aquí, dende o minuto 9, que anotou o gol número 4, Sedona leva 6 goles agora, Ahora 2 sí. goliños nada máis. Outra parada de Lara. Outra parada de Lara no lanzamento de Uxía. Sí, 10ª parada xa. Altísimo porcentaxe tamén. Nesta ocasión conseguiron facer chegar o balón moi ben tamén hasta a posición de Vania para conseguir lanzar desde o extremo dereito. Defensa ahora 5-1 con Vania tamén. Antes fixo Cintia e Marta algunha defensa nesa posición. Chega o balón hasta o extremo. Oi, non tapou o arco ahora. Tocou Laura tamén. Tocou tempo morto do adestrador do 6 do Nadal. Imos a escoitar as verbas do adestrador. Bien, tías, escuchad, tranquilizaos, porque lo que nos está pasando es que estamos aceleradas. Hemos tenido bastantes más ocasiones claras de gol que ellas y las estamos barrando, ¿vale? Tranquilizarnos en 6 metros cuando vamos a definir, respirar, beber y jugamos. Bien, nos estamos empeñando. Tienen una 5-1 muy bajita, bajadla con una 5 que funcionó un par de veces, colocamos bien pivotes para jugar con ellas. Si no, continuidad. Si no, 4. No la estamos intentando. Podemos jugar a 4 con Eva, ¿vale? Calma. En defensa está bastante bien. Hay acciones que son dudosas. Tenemos que seguir fuertes para que no haya el penalti los 2 minutos. ¿Entendido? Calma. Calma. Nos falta respirar. Respirad y habrá goles, ¿vale? Nada más. Tías,
Vamos a jugar, hostia. Vamos a jugar. Pois chamamento a calma aí de Guillermo. Vehemencia, activando aí. Sí, facendo o que estamos dicindo. Esta defensa que está facendo Porriño coa defensa, coa xogadora avanzada, está cortocircuitando completamente o xogo de ataque, é o que deben de mellorar. A defensa, a ver, está sendo un partido, estamos no minuto 23, está sendo un tanteo baixo, pero creo que máis por mérito das porteiras que por acción defensiva. En realidade, se engadimos os goles que van as paradas das porteiras nos dous lados, temos unha cantidad de lanzamentos bastante importante. A ver como resulta este primeiro ataque despois das instruccións. Se consiguen comprender o que quería transmitir aquí o adestrador e superan esa defensa 5-1. Man a esquerda arriba de Cintia indicando a xogada. Cintia sacando a súa compañera no extremo, Michelle, buscando habilitar aí a liña de 6. Tocou un o balón, sí. Outra perda de balón para o Sedona. Correndo Porriño, aproveitando que se quedou unha defensora atrás. Inés, que ven Paula co carreiro aberto e o gol de Paula Cortiñas. Máis 5. El segundo gol para Paula. Está pouco a pouco, sigue aumentando, incrementando a diferenza o Porriño. Está sendo moi eficaz coa defensa. Siguen sin interpretar a cantidad de ocos que estaba vendo nesa defensa tan aberta. Ahora sí consiguen facer chegar ben o gol ao extremo. E outra parada de Lara. 11ª parada de Lara. Quere correr o Porriño, intentando aí Nayara correr. Vai a sacarlle unha exclusión novamente a Marta por ese agarrón. Pois outra exclusión para o Sedona. Segunda. E ahora ataque en superioridade. Xa tiña dificultades para atacar con 6 o Sedona, a ver como fai despois, a ver se incrementa a eficacia tamén. Itziar buscando esa penetración, Inés. Que ben levada a superioridade a cara Carla e o gol de Carla. Segundo gol de Carla. Que ben levado como aproveitaron ese cambio de dirección, ese bloqueo, ese arrastre da pivote. E a inferioridade de defensa, que dou máis espazo a Carla para incrementar ese espazo do seu desplazamento, saltar, coller máis ángulo, conseguir marcar, batir a eficacia que está tendo hasta ahora a porteira do Sexto Nadal. Cando hai a penetración Lara Martín. Cintia, está moi cerca ese 2 contra 2 aí non funcionou. Están moi cerca todas da defensa. Ahora sí, está jugando máis atrás. Eva. Eva e aviso de pasivo, buscando ahora balón sí, a pivote. Aí creo que sí había un golpe franco. Sí. Aí sí, que estaba agarrada. Sí. No, a máis as más, non podía coller o balón. Inés con Paula, vai a buscar a acción de un contra un, continuidade de Itziar cara ao extremo, aí vai outra superioridade, ben gañada, aparece novamente Lara. Que ben están chegando hasta os extremos, aproveitando a superioridade. A 11ª parada de Laura. Que fácil están facendo o xogo con continuidade en toda a primeira liña, posición do pivote, tamén cortando o desplazamento defensivo desa inferioridade, e agora porque non houve eficacia no lanzamento, pero moi ben o que están facendo en ataque o Porriño. Atacando de novo Cintia con Eva. Mira, incrementa a profundidade tamén de xogo a defensa. Ahora sí, Cintia. De Cintia, gol de Cintia. Ahora sí, seu terceiro gol. O seu terceiro gol tamén non está vendo xogo combinativo. Mirou a opción e lanzou. Recupera a xogadora defensiva o Sexto Nadal. Ahora sí, igualdade numérica. Buscando de novo Inés. Sí, aí a xogada sacando a súa compañeira Antía do pivote. Itziar. Inés buscando ese bloqueo, que ben lle habilitou o espacio a Paula. Como aproveitou ese bloqueo, como conseguiu chamar a atención da segunda defensora no centro e habilitarlle o espacio aí a Paula. Lección de balomán, Sí. Están facendo un xogo de ataque de pizarra. Cada ataque de medido, sabe cada un o que ten que facer, ten que poñerse
o tempo xusto do pase, de velocidade, de movimento. Moi ben ataque. Pasos Sí, sí. nesa acción do Sedona, novamente outra perda de balón do Sedona. Despois dese contacto non hubo pase que tiña que dar, se agotara os pasos, saiu do balón, saiu do contacto co balón na man. Menos de 3 minutos xa para o remate este primeiro tempo, 7-13, Indipor Porriño, 6 goles arriba. Non imaginaba esta diferenza nesta a mitad de partido, xa, Alberto? Sí, pues máis coa intensidade co que saíron ambos os dous equipos, a eficacia en defensa de un e de outro. E aí novamente balón a Nayara e outro gol que consigue o Porriño, que está convertindo todo o que está chegando aos extremos. Extremos, vamos. Nayara moi eficaz, 4 goles leva xa, máis notando esos dous extremos, pero que tamén Carla, desde que saiu a este extremo dereito, non falla, levan 6 goles desde os extremos, dos 14, 6. Altísima eficacia. Marta sacando a súa compañera e conseguiu do malo, pero hai dobles. No, erro, xa o pase fora non preciso de todos, saiu co balón mal adaptado, Inés correndo xa, o balón que pode chegar hasta o extremo, no, decide boa parada. Buena parada de Laura, pero queda yo reseite a Nayara, consigue Inés a perforar outra vez a porta. Como está castigando o Porriño ao 6 do Nadal neste ataque. Teno noqueado e quere deixalo xa na lona, no. Sí, no, se falamos de púxiles. Estou mirando as caras da primeira liña do Sedona e creo que Sedona desexando que lle chegue o descanso para tomar aire, coller ideas e afrontar a segunda parte. Porriño que se está vindo arriba. Marta, penetración de Ahora Marta, sí. gol de Marta. Ahora sí, Marta. Menos de un minuto. Posibilidade do equipo do Louriña para conseguir poñer outro gol no electrónico. Esgotarán o tempo seguramente para que se quede só neste ataque, non haxa máis opcións. A irse con esta ventaxa, claro, ou incrementala incluso aún máis. Dando instruccións, Paula, tempo morto. Solicita tempo morto o adestrador do Balonmán Porriño. 21 segundos. Ganas de bastante, no descuidan las ganas. Estamos aí moi baixiño ao adestrador do Indipor Porriño. Tamén son moitos os decibelios que está vendo aquí no Pablo Orbello. Moita xente, moitos bombos. Precisamente os aficionados do Sedona que están xusto detrás do banquiño do Porriño están ponendo un poquinho banda sonora as instruccións do adestrador. Banda sonora de percusión. Sí. Poñéndolle toda a intensidade tamén e toda a dificultade ao adestrador de Indipor Porriño. 8:15 no electrónico. 21 segundos para chegar ao descanso desta segunda semifinal. Primeiro tempo. Cambio defensivo no Sedona, ahora un poquinho máis de intensidade e profundidade para tamén impedir. Casi conseguiu do mala, moi ben Paula Cortiñas buscando un contra un balón a esquina, vai o lanzamento a parada de Laura Vázquez, no lanzamento de Noa. Quere correr o Sedona, balón a Eva, como se anticipou Ichiar. E vai a rematar aquí este primeiro tempo con lección de punto nordo Porriño, Sí, señor, 8, vaya. 7 goles arriba e conseguiu ter unha oportunidade que non contamos con ela ao 6 do Nadal. Xogadoras que se retiran xa para o descanso, para o vestuario. Descanso e recibir instruccións. Pois nos imos a tomar tamén un momentiño de descanso. Voltamos nun sin tres coa segunda parte. Ata agora. Hasta ahora.
retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact. Esta Final Four porque ten moito traballo. Moitas gracias, estamos moi ilusionados con ter a Final Four en Bueu. Bueu é canteira de balonmán e hoxe o equipo de segunda autonómica creo que nos vai a dar unha alegría. Imos falar un pouquiño dos infantís porque están a disputar o sector nacional. Onte victoria pola mínima, pero unha victoria contra Roquetas de 1. Bueno, Supermercados Camar Bueu Atlético creo que o tapado do grupo, temos un equipo increíble con 2-3 xogadores de primeiro nivel, estamos super orgullosos deles e da igual o que pase hoxe, pero de onte xa demostraron vencendo o primeiro equipo de Andalucía, os Roquetas, que non foron de excursión. Hoxe non teñen un partido tampouco extremadamente fácil porque xogan contra Granollers e Granollers en todas as categorías sempre ten aí un puntillo máis. Contanos que tal están os rapaces, que sabemos? Onte tivemos contacto telefónico con eles, falei, por exemplo, co delegado do equipo, están contentos, están ilusionados e é un deporte, son 7 contra 7, o Granollers na súa casa vai ter moito apoio, pero os nosos son bravos e van a defendelo. Pois nada, e por último, noraboa tamén polo equipo de Primeira Nacional, que temos ali moitísimos xogadores do equipo de Primeira Nacional, porque quedaron de mitad de tablet para arriba, é verdade que é bastante traballo. Temporada increíble do equipo de Primeira Nacional, implicación absoluta, traballo 150% e hoxe apoiando o equipo de Segunda Autonómica como uns xiareiros máis. Pois nada, estamos aquí cunha afección dos de Primeira Nacional que isto está sendo increíble por parte de ambas aficións. Nada, volvemos agora coa segunda metade deste encontro, segunda semifinal senior feminina, perdón. Pois voltamos aos nosos postos para esta segunda parte deste partido que comezou moi intenso, sigue sendo intenso, pero que rachou o marcador, Sí, esta mitad da primeira parte empezou a coller distancia pouco a pouco non foi cousa de 2, 3, 4 minutos que collese a aproveitase unha superioridade, senón que foi pico e pala, tendo eficacia en ataque, conseguindo que non anotase o 6 do Nadal e así pouco a pouco foi hasta esta ventaxa que é a máxima que hubo en todo o partido, 7 goles. Empeza xa esta segunda parte con balón en posesión para 6 do Nadal que fai o seu primeiro intento de anotar. Pois 8-15 recordamos ao descanso deste... Sigue o Porriño coa defensa coa que acabou, que deu tanta eficacia. Vemos aí a Inés de avanzada tratando de romper todas as liñas de pase e as circulacións que pode haber en primeira liña. Eva Marta chega ao lanzamento dende atrás de Vania. Ahora sí, Vania. Segundo gol no partido, primeiro nesta segunda parte. Empezan ben, e tamén empezan, bueno, isto non é un cambio defensivo, xa na parte final do primeiro tempo xa estuvera Vania tamén facendo unha defensa en posición de avanzada 5-1. A ver si consiguen remontar e aproximarse, daño un poquinho máis de emoción a este partido, donde xa empeza a seguir o sol tamén. Paula con Inés, deixando que se sitúe Xial, recibindo a Andrea, buscando esa penetración. Andrea, estaba Laura golpe franco, poñendo de novo o peche. Ven agora os movimentos defensivos tamén do 6 do Nadal. Andrea, ven aí a... Ahora sí, esa intervención, esa disuasión aí impediu que o pase fose en boas condicións e acabou perdendo o balón en ataque o Balonmán Porriño. Pois xa temos de momento a primeira perda para o Balonmán Porriño. Non foi un partido de moitas perdas de balón na primeira parte, Sí, eu teño a Sedona... Non chegaron a 5 cada equipo. 7. Eva.
buscando aproximarse, zafándose de Inés. Vaya a ver golpe franco ese agarronciño de Inés. Pedían 2 minutos dende o banco do Sedona por ese garrón. Ven Eva buscando a penetración, balón a Marta. Querendo habilitar aí o espacio a súa pivote. Qué difícil ese pase. Inés. Saca Inés o contraataque. Ven na contra o Ángela. Porriño e o gol de Porriño. Ángela en contraataque. E o segundo gol de Ángela, o segundo de contra. Para poñer o 9-16. Ahí está Ahora buscando sí, a penetración. ahora sí, Ben. directo. Con forza Noelia. Collendo o seu primeiro gol. Poñendo 10-16 no electrónico. Ahora sí que se aproveitou do que comentamos na primeira parte, da cantidad de ocos, da cantidad de espazos que deixa esta defensa tan aberta que está facendo o Balón Porriño. Eses ocos teñen que aproveitalos o ben desplazamento do pivote ou mesmo circulación dos extremos. Neste caso foi el lateral que directamente mirou o oco, mirou o pasillo e hasta dentro. Atacando a Sao Porriño con Paula. Ahí está con Paula de novo. Andrea no lateral, si falla circulación. Ben Inés, que ben ya levou a Nayara e a parada de Laura. Segunda parada xa de Laura neste segundo tempo. Sumando 14 xa. Vaya intervención está tendo, vaya partidazo. Iniciando novo ataque o equipo de Coia. Marta dende o centro. Vania no lateral esquerdo. Eva no dereito. Sí, é unha configuración de primeira liña non probada hasta ahora. Vania levántase, levase a chapa de Uxía, queda aí o balón aí. Nada, colisión, colisión di que non hai nada. O balón non estaba en posesión de ningún equipo e non sinalou nada punible nesa colisión entre xogadoras. Inés consigue la pese fora o balón. Fora. Pensei que acabaría pasando. Mirou fácil o oco que se o tiña e lanzou desviado. A defender. 4 minutos, de momento se remontou un gol o 6 do Nadal. Fai chegar o balón hasta Lorena. Buscando aí esa finta Lorena. E sacando un novo golpe franco. Poniendo balón en el momento equipo de Coia. Vania vai buscar ese 2-2. Marta. Moi ben aí forte sobre Inés. Que ben. Que forza ten esta xogadora. Como se está indo. Pero acaba pelesando sin continuidade non ten a quen darlle o balón. Marta. Que ben collía o Carreiro xa aí Eva. E ven outra vez a contra do Balón Porriño. Paula Cortiñas tocou a porteira, pero gol de Paula na contra. Conseguindo de 17 no electrónico. Pois poñendo de novo terra de por medio. Porriño recuperando esa vantaxe de 7 goles que chegou ao descanso. Primeiro gol de Marta neste segundo tempo. Atacando xa, mira, facendo o mesmo que antes. Ahora sí, parada. Parada de Lara. Ben a contra do contraataque. Porriño, outro gol de Ángela. O terceiro na contra despois desa parada de Lara. Que aproveitara ben, fixera moi ben a acción tamén neste caso Noelia no 6 do Nadal, facendo a mesma circulación ao mesmo momento que fixera para o gol anterior a súa compañeira. Mirou desta posición de lateral que había bastante oco na defensa do Porriño, pero aí estaba a portera para impedir ese gol. Marta con espacio buscando ese 2-2. Difícil. Pasos. Quedouse colgada co balón na man e a pivote. Outra dentro. contra buscando a Ángela. Ven aí ahora Recupera. repliegue defensivo do Sí. Sedona. Recupera o balón. E inicia de novo un ataque de 18, 6 minutos desta segunda parte. A ventaxa do Porriño mantense en 8 goles. Levamos neste tempo un 3-2. Levamos un 3-2 nesta segunda parte a favor do Indupor Porriño. Defensa sigue sendo moi aberta. Marta está. Ahora sí, Marta. Que forza. Os 2 minutos nesa axuda para Andrea. Pues vamos a ver cómo solventa ahora
superioridade o equipo de Coia, que quen vai a contracorrente neste caso. Gol de fe, este gol que anotou Marta. E aínda, ahora sí, aproveitan esa inferioridade para facer o que era unha 5-1, prácticamente ahora xa é unha mixta, están defendendo a Paula en medio campo e o resto da defensa moi aberta. Ángela Uxía buscando ahí ahora a Inés. Nayara. Sí. Inés nuevamente. O balón que lle chega aí a Julia. Ángela, nada, esta non se conseguiu escapar da súa defensora. Distancia, pide Ángela para efectuar o saque. A Paula, que está sendo presionada pola defensora para Vania, profesor de Nadal, chega o balón a Inés, finta de pase, ao final consigue desviar o pase hasta o extremo e parada. Lanzamento de Nayara e a parada de Laura. E vai a iniciar o ataque de novo Sedona. Segue Laura con súas intervencións mantendo ao seu equipo de momento con posibilidades de aproximarse, de recortar a diferencia. Marta, Vania, ahora sí lanzamientos de arriba, ahora sí que consigue facelo. Novo gol de Vania, poniendo 12-18. Troco na porta do Indupor Porriño, que xa é Sofía en lugar de Lara. E agora defensa de Vania individual sobre Paula. Sí. Mientras estén en superioridade, no están permitiendo que pensen en que xogue nada. Paula, acércase ahora ao golpe franco. Ten que haber 3 metros de distancia para efectuar. Paula move o balón, ahora sí. Uy, con lanzamento que buscó ese lanzamento ahora Julia. Vengan más de Laura. Ven sobre todo a defensa do Sedona agora. Sí, está. Mellorou, tamén é certo que hai unha máis defendendo, pero sí hai un puntiño máis e sigue aportando moitísimo a porteiras. Cintia con Marta, Cintia que vai a sacar a Eva Lido extremo, buscando 2 para 2, que ben se anticipou aí. Ben esta defensa. Uxía, ven a contra o novo do Indupor Porriño, balón cara ao lado esquerdo, que ben anchallou ese Andrea. Ese lanzamento, ese pase, esa recepción e conseguindo 12-19, levando máis 7 de novo o electrónico a prol do equipo vermello. El primeiro gol de Andrea nesta segunda parte. Se levan 3 goles polo extremo esquerdo de contraataque. Marta encara e pretende irse polo lado débil, por seu punto débil, fintando para a esquerda, pero vaise con Paula enganchada, non consigue realizar un lanzamento en condicións. Golpe franco, balón en xogo xa, volve a intentalo Marta e agora sí, agora saca o premio. E nada máis, ni o colexiado. Sí. Mesma acción, a mesma acción que antes, agora con un poquinho máis de potencia. E vai Vania a intentalo. Vania a liña de 7. O gol de Vania. Anota. Cuarto gol de Vania. 13-19 no electrónico. Terceiro nesta segunda parte, primeiro desde os 7 metros. Sigue apostando Sedona pola defensa avanzada a pesar de estar en igualdade. Evidentemente teñen que facer algo, facendo o mesmo que antes non conseguían, así que hai que facer cambios. Ven tamén o Porriño aproveitando os espazos, movendo as xogadoras. Hoy habilitoulle o espacio para o pase tarde, non esperaba aí Julia. Perda de balón. Agardando esa penetración de Andrea. E a perda do balón do Porriño. Cintia, Marta, había un 2 contra 2 aí fácil co pivote, pero Marta tira, sigue para adiante con forza. Queda coa defensora enganchada e saca un novo 7 metros. As dúas últimas accións, 7 metros conseguidos pola acción ofensiva de Marta, que vai a efectuar o lanzamento de 7 metros. Vai Marta adiante, Sofía. Marta un primeiro amago. E a gol de Marta superando a Sofía. (14-19), 5 de diferencia agora no electrónico do Pablo Orbello. Pouco a pouco, pero bueno, xa vaise recortando. Algo está influindo seguramente esta defensa, este cambio.
Sí, esa defensa de 5-1 en Andrea, a recibir encarando a Marta. Qué fácil. Que ven ese cambio de ritmo, cambio de dirección y el gol de Andrea, aproveitando ese arrastre por detrás de Uxía da pivote. Esta desventaja dunha defensa tan aberta que cando se vai en primeira liña con velocidade ten ocos. Balón a esquina, vai a buscar o Espera, lanzamento, vai a sacar outros 7 metros. Hubo un contacto, sí, tiña a defensora equivocouse a defensora. Sí, o que lle está dicindo ahora o Julia adestrador. tiña que manter a posición en vertical e non tocar para nada. Vai Vania novamente, a Parada. parada de Sofía. E o Recupera e anota. O rexeita para a propia Vania. E o gol de Vania. E non nos olvidamos de anotar a parada de Sofía, que tamén ten mérito. 15-20. Pois hai tempo, Hai tempo para que isto chegue igualado, é moi emocionante o final. A bancada aquí volcándose tamén, Sí, animando o seu equipo. A intensidade. É difícil, que é difícil ahora se que pase. se anticipou Eva na contra, propia Andrea, mira como baixou, perdeu o balón e como lle roubou. Maravillosa Sí. acción de Andrea. Excelente traballo aí. E agora paradón. Vaya Paradón. parada de Laura, de esas que valen doble, Paradón. Nese lanzamento de Julia. Que día está tendo Laura Vázquez, protagonista do partido. Espectacular a parada de Laura. 15-20. Oportunidade para o equipo de Coia para recurtar a diferencia. Cintia dentro centro, Marta no lado esquerdo, Vania sigue no lado dereito. Desdoblese Vania. Sigue defensa moi aberta, sigue vendo moitos ocos. Que ben agora Que Marta. ben xogou Marta con Que Vania. ben Marta, ese pase a última hora a Vania perfecto, boa combinación. Sexto Moi boa. gol de Vania, boa asistencia, bo movimento aí de Marta arrastrando. E a distancia está en 4. Teñen que empezar a creelo. Sí, está saindo o sol, pero non sei se fará acto de presencia tiritona, Sí. Andrea dentro centro. Jogando moi atrás a primeira liña do Porriño debido a esa defensa ese avanzado tan profundo. Que Outra ben vez. agora. Generando as dúbidas, pisando aí ese lanzamento de Que- Uxía. Que ben Uxía. Como xenera dúbidas aí Uxía nese movimento a un lado a outro no 2-2. Sí, pero estamos no de sempre. Que facemos? Defensa aberta nos dá ventaxa, pero deixamos atrás moitísimos ocos que se van a aproveitarlos. Perda de balón agora o 6 do Nadal. A 4 con a posibilidade de poñerse outra vez a 5. O Indupor Porriño. Volve Vania a salir para presionar. Está facendo agora unha 5-1 xa máis pura, é dicir, está tratando de molestar toda a circulación en primeira línea, non como antes que era prácticamente unha mixta sobre o central. Ichiar, que ben se zafa da avanzada, balón cara a esquina. Vai a pitar a falta, sí. Sí, era claro. Había esa vantaxe clara para darlle Ben a o colexiado aí. de que lle chegara o balón, pero en aplicada aí a Sí. Toda opción de que chegase o balón ao extremo, non chegou, sinala ese golpe franco. Andrea Ichiar, que ben o claro. pase agora. Bueno, E o gol de Uxía, agradecendo o agasallo de Ichiar, convertindo un novo gol, metendo o balón na caixa. Aí un Dupor Porriño. Marta, falta un ataque que lle saca agora Simar. sube o contraataque rápido, saca moi rápido Indupor Porriño e agora Oh, paradón outra vaya vez. paradón. Paradón de Laura e Julia no rexeite, queda co balón. E o gol de Julia. Poñendo máis 6 novamente para Balomán Porriño. Balón de novo en movimento. non está permitindo, está sendo cruel o Porriño, non está permitindo que se achegue máis do sustiño. O 6 do Nadal. Volcando todo o xogo o 6 do Nadal polo centro. Todo, lo que levamos esta segunda parte, todo está xogándose polo centro. Julia para Ben. adentro e 7 metros, sí. Ese Un amago de lanzamento de Marta. Abrindo oco para despois buscalo. E os 7 metros que consigue novamente o Balomán Porriño. Moi castigada Marta con tantos golpes, impactos e caídas, Vai Vania.
No lanzamento de 7 metros. O lanzamento de gol de Bania. Séptimo gol de Bania o segundo de penalti. A 5 de nuevo, a falta de 14 minutos, algo menos. Distancia asequible. Levantando de nuevo a su parroquia. Julia iniciando. Que ven, en balón y otra paradón de Laura Vázquez de 19 paradas. Contraataque. No consigue coller ben o balón Sía para encarar a portería. Detense. Xogo controlado. Xogo posicional con Cintia no centro. Marta no lateral esquerdo. Michelle ahora quien está no extremo izquierdo. Sigue Bania no lado derecho. Y ahí va. Cintia pasos. Nese achegamento a defensa. A perda de balón non forzada nuevamente do Sedona. Iniciando ataque o equipo do Indupor. Balón a Porriño. Mantenga defensa avanzada. Que ven, ahora sí que. Itziar con Andrea buscando 2 para 2. Andrea para Itziar nuevamente. Ven a defensa ahora do. Hubo un pequeño movimiento ahora bastante importante, bastante interesante, que hizo que se quedaron todas atrás e deixou un poquinho colgado Porriño. Golazo de gol. punto honor de Itziar. Poniendo número 23 no electrónico para o seu equipo. Cintia poniendo calma, ordenando nuevo ataque. Dende o lado dereito. Ahora iniciarán Saez ao extremo, combinación con pivote. Recupera, no, colle o balón no se lados nados colegiados. Balón Recupera para balón Porriño. Subindo. Andrea con potencia, pasos. Sí, quedóse co balón colgado, non sabía si avanzar, si pasar. Recupera o balón. 6 do Nadal, nova perda de balón para balón a Porriño. A iniciar ataque de nuevo equipo de Coia. Tempo morto, vai pedir o adestrador. Sí, solicita Sí. o adestrador do 6 do Nadal. O tempo morto. Al final alguna cousiña, de momento está ben. Tenemos dinámica de recortar, pero necesitamos apretar más. Acabamos de dejar pasar 2 oportunidades de contraataque. En cuanto haya recuperación, levantamos la cabeza y miramos arriba. Ahora, Michi, extremo derecho, no descansamos. Claudia, al 1, ella al 2. Vamos a presionar con la 5-1, ¿vale? Esta salida aquí del par, ¿entendido? Bien. Con pivote en los lados, no os volváis locas. Esta tía se está lanzando contra vosotras. Puede haber... No más errores allá, por favor. No más pases malos. No más pérdidas. Tenemos 15 minutos. Tiempo de... Seis verbas de Guillermo. Moi claras. Seguir con esta defensa 5-1 que está dando resultados, asustar un poquinho a posición dos doses defendendo para que cando haxa unha trayectoria directa dos laterais do Porriño pois provocar máis falta en ataque e sobre todo que está insistindo que levamos dicindo bastante tempo que é cuidado cos perdas en ataque, perdas de balón, pero sí, bueno, que afinou aí un poquinho máis, dou unha instrucción clara para algunha posición no extremo e demais, pero insistir nesa defensa que está dando por resultados, que hai tempo e que hai que mellorar un poquinho en ataque. Ahora si vai Bania, que fai entrada, 7 metros. Primeira acción directa e saca Bania un lanzamento de 7 metros que vai a efectuar ela mesma. Se anotou 2 nesta segunda parte. Parada Bania, lanzamento, gol de Bania. Terceiro que nota nesta segunda parte. Máis 5 para Indupor Porriño con balón a favor todavía. Julia dentro lado derecho, Andrea no centro y ahora pasa Itziarra lateral izquierdo. Nayara no extremo izquierdo. A 5 presionando máis, que foi o que lle pedía o adestrador. Non tanto flotante atrás. Ahora sí, Xiar. Que ben.
Lanzamento de Bo Iciar lanzamento. por fora. Cintia subindo o balón rápido. Outra das cosas tamén que insistía o adestrador, que non subiesen tan despacio e mirasen arriba. Ven ahora esta combinación ao pivote. Falta en ataque que ben chegou sí. Carla aí a meterse detrás da pivote. En ese xiro, pivote xirouse, tropezou co corpo da defensora. Golpe franco en contra, perda de balón. Por falta en ataque. 10 minutos para decidir quen pasa a xogar mañán esta Final Four femenina. Ataque de novo do equipo de Porriño. Cier quédase co pase aí colgado. Andrea. Vaya balón para Samar. Carla. Andrea nuevamente vai a buscar esa acción de 2 para 2. Cara fora. Ven a defensa. Ven a defensa. Falta en ataque do pivote, sí. Ven ahora acción defensiva. Ahora sí vai correndo máis un poquinho. Cintia mira para arriba, chegou o balón e vai. Escapouselle, buscoulle ben o espacio a Sí, pero a Vania. Están facendo que está a pedido de estrador. Recuperen o balón, o primeiro mirar para arriba rápido. Se hai unha xogadora con opcións de recibir e anotar, pois pase. Non poden especular subindo o balón lentamente, habendo opción de contraataque. Xogando só Porriño, acción ataque posicional. O central moi no medio do campo pola presión que hai. Ahora sí o pase de Iciar ao pivote. Ben defendido aí por Cintia, Sí. Deixou ir para o extremo. Aquí está vendo un 3 para 2 casi. E Iciar se estaba quedando colgada. Andrea. Con potencia, lanzamento Hola. aí fora de os colexiados que non hai nada. Xa está pedindo balón Cintia. Balón para Marta, iniciando xa o ataque, aproximándose ao equipo de Sedona. Marta querendo zafarse do seu primeiro defensor. Cintia que ben se anticipou. Sí. Andrea que ben se anticipou. Ven na contra Nayara. Nayara na contra. Gol de Nayara. Quinto gol de Nayara. E volvendo o río seu cauce. Aí ese pase está demasiado encima da defensa, xa. Moi cerca todas as defensoras en contacto, movendo as mans, tapando líneas de pase. Difícil. Cintia. Se saltou a pista ahora Sí. Lara no lado dereito. Estaba mirando que no estaba Marta, que está aquí no banquillo recibiendo asistencia. Debe ter alguna molestia, que non me extraña polo esforzo que leva feito todo o partido. Vai a ser balón para o Sedona. Sí. Desdóblase a extremo. Vania lanza, parada. A parada de Sofía. Pero ainda así consigue, recupera o balón, o rebote Claudia e consigue anotar. 19-24 máis 5. Aproveitouse do esbarón que tivo Sofía, en canto iba a recuperar o balón, reseitado, esbarou no chan e quedou un lanzamento franco, facilísimo para Claudia que anota. A 5. Andrea, balón, boa penetración de Samar, que vai a sacar un 7 metros. Entrada directa, no último momento saída polo seu punto débil, pero punto con máis ángulo para o lado esquerdo, sacando desde o lateral dereito. Vai Andrea, Anota. gol de Andrea. Quinto gol de Andrea. Pedindo yo adestrador do Sedona un pouquiño máis o seu equipo, dar ese último empurrón, ese último arreón para ver si de verdad chegamos ou non. Sí, pero está empezando a pesar o marcador e o cansanzo, bastante. Vani, escápase o erro de balón, pase. outro erro, xa as caras no Sedona son de derrotismo. Iciar consigue enviar o balón. Nayara que ven buscando a liña de pivote, vai a verse golpe franco nuevamente. Esa xa era acción, xa penso que Nayara xa podía encarar ela. Cambios no ataque do Porriño. Pasos de Iciar. A perda para Indupor Porriño. Ahora sí, sube rápido outra vez Cintia. Botando balón, encara. Buscando Ela ese sola. bloqueo. Pasos indicou o colexiado como buscaba ese bloqueo da súa compañeira. A verdad que non lle saiu ninguén. Empezou a botar desde o seu campo. Pues bueno, se non salen, hasta adiante.
Pois acción do Porriño. Derradeiros 5 minutos. Movendo ahora Icías desde o centro, cambio de dirección, Samar, finta que ven esa finta saindo polo lado esquerdo. Consigue anotar Samar Rodríguez o gol número 25 para o Balonmano Porriño. Sí, que vai a pedir de novo o tempo morto é o adestrador do Sedona. Eva, Claudia, Marta, ¿estamos? Sí, vale. Noé, Lore, ¿entendido? Hacemos cambio, ataque, defensa, ¿vale? Con Vania, sí, con Cintia, ¿vale? Sí, tías, hay que morir. O sea, ahora da igual lo que digamos, tenemos que morir, tenemos que ir a tope, no nos queda más de esto. No nos queda más de esto. Así que vamos con fuerza, tías, ¡no! Con el 2. ¡Sedona! Incluye nuevos cambios, no, por lo menos no salgo de ataque, os he donado porque estoy diciendo ahora adestrador, vaya a haber cambios de ataque y defensa. Sigue insistiendo, ahora el tiempo que queda hay que dar todo. Hay que dar todo para conseguir acercarse, empatar o incluso remontarse y conseguir pasar a la final de mañana. 5 minutos por xogar, 7 goles a Baiso. A máxima diferencias foi de 8, pero bueno, balón en posesión para o 6 do Nadal que pode recortar a súa afición no bancada, animando continuamente. Jugando a lanzamento que saíse fora de Eva. Recupera o balón ahora para atacar o Indu por Porriño. Sae Noa a xogar na posición de lateral esquerdo. Con Andrea no centro e sigue con Samar no lateral dereito. Mantenga presión nesa 5 moi avanzada. O 6 do Nadal a ver se intercepta algún balón. Andrea non topa pase fácil a segunda liña e perde o balón. O balón Porriño non, o recupera. O recupera Noa. De Vania. Noa y aviso de pasivo, cambio de dirección. Sí. Noa, lanzamiento de Noa, parada de Laura. Saca rápido o balón a Vania. Consigue contactar. Dobles, sí. A recepción non foi boa. Caíu o balón ante o primeiro contacto. Despois o colle. Marcha botando, sinalan os dobres. Pero inteligente tamén hai Andrea. Deixándoa o espacio, sabedora de que non podía botarse. Exacto, estaba moi longe, estaba a 10 metros. Aí realmente sí tiña apoio, Aí só había unha defensora do Porriño, había 3 atacantes. Noa indicando xogada desde o centro. Vania presionando, tamén hai unha disuasión importante ahora desde os 2, pero non volve a posición. Noa está sendo lento ahora. Ahora sí, perde o balón. Balón que lle queda a Sedona. Marta volve ao terreo de xogo. Fai falta esta xogadora a este equipo. No bote, ahí va Eva buscando esa penetración a bueno. De Eva, gol de Eva. Gol de Eva Costas. Muy bien, Eva. Poniendo 20-26. Cuando restan 3 minutos. Vaya a faltar tempo, Sedona. Noa indicando o que teñen que facer as xogadoras. Moi atrás a primeira liña. Moito oco tamén a defensa, pero non está vendo. Ahora sí que ven a defensa. Hubo un pase ao pivote. Moi ben ahora tamén Marta, impedindo que o pivote se dé esa volta. Samar recupera o balón, 6 do Nadal, sube en contraataque, Vania. Contra de Vania, gol de Vania. Noveno gol de Vania. 21-26. Nuevo ataque para o Balonmán Porriño. Pídelle presión o... Sí, está siendo estático. Sí, porque además está siendo estático, bastante parado. Parada de Laura. Quiere correr de nuevo ahí o Sedona. Que ven agora contra. Sí, recupera otra vez. O balón de Claudia. Segundo gol de Claudia. Esforzo final que están facendo. 4. A diferencia, ¿no? Presión en todo campo.
Uy, escapó el balón otra vez a Porriño. 3 recuperaciones en menos de 45 segundos. Haciendo un esfuerzo de corazón. Tremendo, está xogando, está xogando corazón. As pernas realmente le están funcionando. Marta consigue chegar ao pivote, gol. Terceiro gol de Claudia, todos nesta segunda parte. Acabamos, vamos, en un minuto acaban de remontar 4 goles prácticamente. 23-26. Sigue a presión do Sedona. Balón a esquina, Carla, 7 metros. Defensa interior da xogadora de Bania. Van a parar o tempo. E nova parada de Laura que vamos. Non me queda papel para apuntar tantas. Sobresaínte, 22 paradas. Increíble. Vai Julia. No lanzamento. Parada, como non. Pena non estuvo atenta. Vania para ir a recoller ese balón, ese reseite. Poniendo balón de nuevo momento, Balomán Porriño. Vaya a robar Claudia ahí, pero queda yo balón, ¿no? Recuperan o balón. Sedona. 30 segundos. Balón moi longo, chegalle ao seu destino. Buscaba vaselina, pero aí a parada de Sofía. Ese tiro de Lorena, estaba esperando Sofía quedada separada. Sigue presionando o Sedona. Recupera balón ahora. Nada. Peor para perdelo. Balón en xogo. Carla dende extremo, gol que consigue Carla. Ese aí a xogadora do Sedona desa última acción, ese balón dividido. 10 segundos para rematar, 23-27. Porriño xa no banquiño celebrando esta victoria e o pase a final de mañán. E de tempo detido, atendendo a xogadora do Sedona que se doe dese golpe que levou. Lorena ten que sair. Ten que sair Lorena. Esperemos que non sexa nada e que este en condicións para seguir aportando e colaborando, axudando o seu equipo no encontro de mañán. Pois 10 segundiños. Vai a rematar o partido. Ahí está poniéndose balón en movimiento. Vai a rematar aquí o partido, vai a levar a victoria. Indupor Porriño. Tiro de Marta. Outra e acaba o partido. E o partido que remata o pase que é para Indupor Porriño, que se enfrontará mañán o Pollo Artai. Nada que decir por lo visto en todo o partido. Resumindo, evidentemente esta victoria pase cementouse no primeiro tempo. A diferencia que colleu o Balomán Porriño na primeira parte, que xa se foi aos 7 goles, sí, é certo, meritoria, moi meritoria este tirón de corazón final do 6 do Nadal nestes últimos 10 minutos da segunda parte, pero a diferencia xa moita. Estes 8-7 goles que estivo mantendo casi todo o partido, consigo acercarse hasta 4, pero moita diferenza, moito cansanzo xa acumulado. Victoria final máis ampla do que esperamos inicialmente, pero a vista do xogo e a pesar do partidazo que fixo Laura, mellor xogadora do 6 do Nadal seguro, e casi diría do partido. Sen dúbida, aportou o seu nos momentos de flaqueza. Mantivo as posibilidades do equipo, mantivo elas coas paradas que tamén Lara na portería do Indupor Porriño na primeira parte de moito mérito, 12 paradas que continuou despois na segunda parte. Partido de porteiras. Se está agora o equipo do Sedona agradecendo a parroquia de Coia, que é moita, moi numerosa, que se chegou hoxe aquí a Bueu para apoyalas, para empurralas, para levalas cara a esa victoria que se lle negou. Que maravilla mirar esta unión, afición, equipo. É bonito.
É bonito. Sí, señor, moitísima xente que se dou cita aquí. Porriño tamén agora aplaudindo a súa afición, menos numerosa, tamén importante. A xogadores de Jesús Nadal aplaudindo tamén moi deportivamente esta victoria. E xa os equipos, comentarios finais, charla final do adestrador. E preparándose porque veña mañán. Sí, ahora tocará sesión de vídeo, sesión de charla por la tarde preparando esa final. Mientras aí vemos todas esas repeticións dos mellores momentos do partido. E como repetimos, finalmente a victoria que lle quedou ao equipo de Porriño. Máis completo, mantivo un tono defensivo máis constante, máis estable, eficaz durante todo o partido. Estamos á espera ahora da entrevista final. Sí, agardando a que recolla protagonistas Katy, que van camiños a da zona de entrevistas. Pois, Calvi, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe a mañán nestas semifinais femininas. Agardamos que o pasaras tan ben como a nós, polo menos. Un placer, Alberto. Esta competición aquí en Bueu merece a pena disfrutala e se es daqui estupendo. Pois nada, gracias pola invitación. Faltaría máis. Recordade, sigue o balonmán pola tarde coas semifinais masculinas e temos a Katy con protagonistas aí con Lara García coa porteira do Indupor Porriño. Katy, damos te paso. Sí, estou aquí con Lara García, xogadora do Indupor Balonmán Porriño. Lara, primeiro de todo, noraboa. Gracias. O partido é moi asustado nunha primeira metade, sobre todo, pero chegou un punto que metechevos de cheo no partido, asustando aí a defensa e correndo. Es verdad, creo que es un momento que todos esperamos de mi equipo, porque nos hemos esforzado mucho durante toda la temporada, ir 4 días a la semana a entrenar un partido y creo que nos lo merecemos. Lara, y de esa final, rival na final, Pollo, ¿qué esperamos? Hombre, yo espero ganar, pero se hará lo que se pueda. As túas compañeras aí alentando o que estás a dicir. Pois mira, xa que están en la salí, que están moi atentas ao que estamos a dicir, que lles queres dicir tanto por o partido de hoxe, por mañán ou incluso por toda a tempada que levades xuntas? Perdón, un mensaje que lle queras dar ás túas compañeiras tanto para o partido de hoxe. Que son las mejores y que las quiero mucho y que... A ver, imos repetir. Rapazas, atendede, A ver. Que son las mejores, que las quiero mucho y que somos unas campeonas, ya aunque no ganemos el año que vamos a ganar, pero bueno. Pois nada, deixámoslo aquí para comer e voltamos á tarde coas semifinais masculinas.